sabía que isto iba a rematar así, porque a directora da Escola Oficial de Idiomas de Vigo, unha persona de capacidade de traballo incansable, foi quen de convencernos para que fixéramos este programa. Pero primeiro quería empezar no meu nome, no de todo o goberno, por tanto, na primeira tenente alcalde que me acompaña, empezar felicitando a todas e a todos os que tiveron a beca, a bolsa, que van a facer unha viaxe de estudios de idioma nos países de fala nativa. En segundo lugar, a miña felicitación aos profesores e aos profesores, en este caso tamén dende o agradecemento polo vosso traballo, polo vosso esforzo e polo extraordinario nivel de calidad docente que ten esta Escola de Idiomas. Somos coñecidos, se sabe de bo facer, de a calidade e de a capacidade de formación lingüística que hai nesta grande escola de idiomas da cidade de Vigo. Para nós estas bolsas son unha aposta polo futuro, son unha aposta por coñecemento. Teñen que ver con a capacidade de desenvolverse nun mundo globalizado, onde o coñecemento de idiomas é unha peza básica fundamental. É unha cidade como Vigo que vive a globalización e onde unha parte nada desdeñable de os postos de traballo teñen que ver con o dominio de idiomas, co coñecemento das falas, coa capacidade de exercer en outra lingua que non é a lingua propia, pero que temos que dominar e ser capaces de establecer no debate, no diálogo, na comprensión, con a mesma capacidade que a nosa propia. Por iso, isto é un investimento, na nosa opinión, que ten a posibilidade de a satisfacción e a formación personal, tan importante para cada un e para cada un de vós, pero ten a vocación de capacidade global de cidade. Unha cidade que pretende ser líder nos seus ámbitos de desenvolvemento, pero líder non somente en Galicia, que xo sabe de ser, líder en España e líder internacionalmente, sendo coñecidos e sabendo que é o que pretendemos. Eu cada ano conto aquí, e esta non vou deixar de facelo, que esta decisión tamén ten moito que ver con vivencias persoais. As vivencias persoais van formando parte de a experiencia que nos vai levando a tomar decisións. Eu, recén rematada a licenciatura de Económicas, decidín ir a facer estudios á Universidade de Cambridge, no Reino Unido, e efectivamente, con unha grande satisfacción pola miña parte, foi admitido. E me atopei con unha tremenda barreira do idioma, tremenda, catastrófica. E aquilo se convertiu en un pequeno drama personal, porque había que ser capaces de seguir un máster e ulteriormente un doctorado en aquela universidade con un dominio prácticamente nulo de idioma inglés, prácticamente nulo. Dificultades para as expresiones máis elementares, máis alá de bos días, bos tardes, etc. E, por tanto, experimentei personalmente a barreira do idioma e lamentei de forma especial non haber tido a oportunidade de haber tido unha formación lingüística, digamos, promedio, porque en aquelas épocas ninguén estudiaba idiomas, un pouco de francés, de lexos, aquí con Muriel, no Instituto de Vigo, e poucas posibilidades máis. Entón, sempre me afirmei que se alguna vez estaba en algún lugar de responsabilidade, iba a tratar de conseguir que aquela deficiencia inicial que tuve, que ao final estive ali 5 anos, forma parte da miña vida, da miña casa, pois que eso non lle fora a pasar a nadie, porque o tendríamos que solucionar. E iso é unha parte da experiencia que seguramente eso e o convencimento explica a nosa vocación dentro do Concello de Vigo, dentro da Alcaldía, para a formación en idiomas. E exercemos en dous proxectos. Un que se exerce en enseñanza primaria e en enseñanza secundaria. Este ano enviamos un mes a estudiar inglés en Inglaterra a 400 nenos e nenas, 400, que puderon facer unha formación, despois de unha formación razonable feita aquí in situ, en enseñanza secundaria, de outra formación lingüística en inglés, e unha segunda derivada que a directora da escola nos convenceu de que iba a ter unha gran utilidade, que era este programa que hoxe presentamos. É o terceiro ano que facemos, 72
becas, eu teño que mostrar unha vocación inglesa vital, pero a directora non convenceu-nos e non tuvo que facer moito esforzo para facerla proporcionalmente a todos os idiomas que aquí se cursaban. E, por tanto, facemos en inglés, en francés, en alemán, en italiano, en portugués, e ahora temos unha certa oportunidade de establecer un adicional para Xapón. Bueno, todo se pode estudiar, todo se pode ver, todo se pode tratar de conseguir. Esto de estar con kimono en primeira fila porque non o tomo como nada personal, pero entendo que é moi directa para tratar de que diga que sí, e en esa guía tendremos que ir finalmente. Eu creo que de unha gran importancia. Cando estaba na universidade e descolgábamos o teléfono, con frecuencia falábamos en inglés e en francés. As conversaciones que se manteñen na factoría Citroën con os seus clientes e no seu staff interno se realizan en inglés e en francés. Cada vez que un se move no Porto, tuve o privilexio de ser presidente del, e levanto o teléfono, é frecuente encontrarse con francés, con inglés, con alemán, con italiano. Cando un se manexa na industria auxiliar do automóvil, o inglés, o francés e o alemán son idiomas cotidianos. Cando un está no naval, todos os idiomas que aquí formades e que aquí estudiades son idiomas cotidianos. E cando se está no sector pesqueiro, que é todo o mundo, me temo que falan en todos os idiomas de arriba por señas en moitos casos. Esta é a ciudad na que vivimos. Esta ciudad que entre todos e entre todas fomos capaces de ir construindo, e iso nos ten que poñer en alerta que tenemos que seguir con esa capacidade de facernos a nos mesmos os idiomas que vos estudiades aquí, en moitos casos correlativo con alguna outra formación universitaria, con alguna outra formación, con algún traballo, dá unha vocación especial. A calidade é moi elevada. Me gustaría poder anunciar que o ano que ven vamos a ter todavía máis becas, pero mañana aprobamos orzamentos e ao menos haberá as mesmas que este ano, a máis da de xaponés. É imposible resistirse a directora, é imposible, porque cada vez que vemos aquí ten montado un tinglado que ten que ver con Xapón. Esta anterior tiña, eu sei que é adrede, sei como anda para convencerlo, pero hai que recoñecer a labor especial, verdad? E esta forma de convencer. Aí estaremos. Por tanto, as nosas felicitacións. Os vou dicir unha cousa que me satisface especialmente, a min personalmente, non? E encontrarme con algúns de vos, sobre todo con familiares, que demostran a satisfacción por este proxecto de becas de idiomas en territorio. É moi frecuente, directora, que elas e eles, pero especialmente os familiares, eles son máis típicos, pero os familiares se acerquen para agradecernos e para reconocernos este esforzo. Lo importante que é, porque certamente hasta ahora podían viaxar ao estranxeiro e facer becas destas características xentes acomodadas en recursos. E agora xa, afortunadamente, en Vigo o poden facer 600 nenos e nenas, xóvenes, personas maiores como vos, porque temos este proxecto. Non quero presumir, pero vou a facer. Hai máis becas para estudiar idiomas en Vigo a cargo do Concello que en toda a comunidade autónoma de Madrid. Mais en Vigo, 300.000 habitantes, que en todo Madrid, que son 5 millóns. E isto a mí particularmente me chea de orgullo, porque é a formación. Así que unha sonrisa, disfrutalo, aprender, e enhoraboa